Bueno, vamos empezar co pleno da corporación, co pleno ordinario do mes de xullo. Antes de nada, para os concelleiros e concelleiras que aínda non as coñecedes, ela é Rosa, a interventora de CEI acumulada aquí en Muros, e ela é Rocío, secretaria tamén de CEI acumulada aquí en Muros, vale? Porque hai concelleiros e concelleiras que aínda non as coñecedes porque se incorporan aí pouquiño tempo. Bueno, empezamos. O primeiro punto da orde do día debería ser a aprobación da acta anterior, pero por un despiste non foi incluído na orde do día. Tendes igual a acta aí, entón deixámola para aprobar no seguinte pleno. De todas maneiras, se tendes algo que comentar, o podedes comentar sin problema en secretaría para que o vayan corrixindo xa si procede, vale? Se o secretario entende que ten que incluílo ou modificalo. Pero hai un problema porque no último pleno o secretario non era o mismo co cal. Claro. Que non la traían porque non era o mesmo secretario. Eu tamén creí que era por eso. No, a ver, o secretario que había no último pleno era o secretario occidental daquel momento. O haber agora outra persoa en secretaría, el non vai a volver como secretario occidental a menos que fixera falta por volver a quedar sin secretario. Entón, por eso digo que como tendes acta igual, se houber algunha cousa que modificar ou que engadir, algunha proposta que queirades facer, comentádelo directamente con el e se el considera que efectivamente debe estar recollido o que lle propoñedes, pois non hai ningún problema. De todas maneiras, someteremos a aprobación igual no seguinte pleno porque hai que someter a aprobación igual. Vale? Bueno, entón o punto primeiro da orde do día é o recoñecemento extrajudicial de créditos. Traemos aquí por quinta vez unha serie de facturas pendentes de pagarlle a proveedores, facturas que está comprobado que son gastos que se fixeron, facturas para as que hai crédito e facturas que o equipo de goberno quere pagar. Son as mesmas que viñeron en ocasións anteriores. O proceso de contratación da luz, como sabedes, está en marcha, xa se descargou a oferta da empresa que está na central de contratación da CEMP e están os funcionarios comprobando se esa oferta realmente é ventaxosa para o Concello, mellora ou polo menos igual ao que hai na actualidade, e está en marcha o proceso de contratación da luz, que era un dos problemas que se apuntaba para non aprobar as facturas. Bueno, son as mesmas, entón pasamos a intervencións. Partido Popular. Hola, boas tardes a todos. Bueno, pois efectivamente, por quinta vez traen un recoñecemento extrajudicial de crédito. Nos plenos de febreiro e marzo era o importe algo máis de 176.000 euros, no de abril eran casi 167.000, no de maio 50.000, e volve agora co mesmo importe do mes de abril 166.913,24. Eso sí, ven con máis reparos de intervención, xa que a actual interventora fiscaliza a desconformidade de todas as facturas por insuficiencia de crédito e advirte que de someterse ao gasto a fiscalización previa ou terse solicitado o certificado de existencia de crédito para o mesmo, cousa que non se debeu de facer, polo que parece, houber advertido a imposibilidade de realizalo por insuficiencia ou inadecuación do crédito. Preguntamos na comisión, a mellor non lo pode aclarar agora, si este informe acompañaba un anexo explicativo das facturas, explicando os reparos que lle poñía as facturas. En calquera caso, no mes de febreiro afirmou a señora alcaldesa que todas as facturas estaban comprobadas e que serían as últimas que se traían. O señor concelleiro de Facenda chegou a insinuar que se esa factura estivera pagada non existirían os problemas actuais coa recollida de lixo, que parece unha afirmación bastante temeraria, porque os veciños de Muros pagamos relixiosamente os recibos do lixo en tempo e forma, e iso, como resulta evidente, non impide que nos quede o lixo sen recoller un día sí e un día tamén. Dende a primeira vez que trouxeron este recoñecemento, señor Alfonso, lles dixemos que este é un procedimento excepcional ao que vostedes están recurrindo de forma habitual e que están derivando ao pleno da corporación unha responsabilidade que é súa. Nós non imos impedir que paguen as facturas do suministro. O que lle pedimos dende o minuto cero é que fagan as cousas ben, que utilicen os procedementos establecidos para contratar
e que fagan uns orzamentos para evitar ter que recurrir ao recoñecemento extrajudicial cada 2 por 3. É evidente que nos orzamentos prorrogados que teñen a partida de suministro eléctrico non é suficiente e se se destinan os cartos deste ano a pagar as facturas do ano pasado, cando cheguen as facturas deste ano, pois non sabemos moi ben con que as van a pagar. Supoñemos que recurrindo outra vez a outro recoñecemento extrajudicial, aínda que vostede dixo que este era o último. Así que nos gustaría saber como pensa facer. O que lle decimos, señor Alfonso, é que teñen que poñerse a traballar nalgún momento e facer uns orzamentos. Imos pasar toda a legislatura con orzamentos prorrogados e pagando a base de recoñecementos extrajudiciais. Fixeron no ano 2016 un amago de orzamento do que non se supo máis. Nada máis de momento. Partido Socialista? Bueno, boas tardes a todos. E, efectivamente, nós tamén quedamos sorprendidos cando volvemos a ver que por quinta vez trae outra vez este recoñecemento extrajudicial de créditos. Dixo a última vez que era a última vez que a traía, que non había máis facturas pendientes, estaban todas contabilizadas, non había ninguna en ningún lado. Unha mentira máis da señora alcaldesa, que estamos acostumbradísimos a eso. E claramente nos trae un informe que por fin, temos un informe cunha conclusión da señora interventora que si lo agradecemos e damos as gracias, pero notamos en falta efectivamente ese anexo donde veñen os reparos de cada unha das facturas. Eu creo que para que desde o pleno tuéramos coñecemento e fóramos quen de facer unha idea de cal era o problema desas facturas e que facturas en concreto de forma técnica víramos cal era o problema das facturas para que non... Que, bueno, independentemente deso, nas conclusións vemos claramente cal é o problema. Pero gustaríanos ter toda a información e non a temos. Non a temos porque falta a relación de facturas que non se nos dá, ni se nos dou antes da comisión informativa para poder alegar con respecto ao informe aos reparos que fixo a señora interventora. Desde logo o Partido Socialista non vai ir en contra do informe da interventora, está clarísimo, porque a interventora di, se non o di así de claro, así de burdo, di que non se poden aprobar estas facturas e todos entendemos que bueno, que se as facturas que trae o pleno o Compromiso por Galicia, esas que apareceron novas, que nos olvidaron a vez pasada, e as da luz e non sei cantas máis que teñen aí, simplemente é fruto de que están actuando e gastando, utilizando o presuposto que deixamos aprobado o Partido Socialista, que con moitísimas críticas, pero eles non son capaces de facer un presuposto, e están utilizando o noso, que deixamos aí aprobado e eles prorrogaron, pois está claro que o que non pode ser é que un grupo de goberno con 3 concelleiros sexan capaces e estén facendo o que están facendo, o sea, que gasten de forma indiscriminada, sin preguntarlle nada a nadie, iso que a propaganda de Compromiso por Galicia, a transparencia e o diálogo, que creo que todos estaremos de acordo, todos os grupos de oposición, que de diálogo con nós, nada de nada de nada. Eles deciden onde invertir os cartos e unha vez que invirten os cartos veñen co que non lle chega para pagar a que lle aprobemos os grupos de oposición. Eu creo que desde a oposición temos que ser moi responsables e saber que non podemos caer na tentación de aprobar algo que ten todos os informes en contra, que dende logo está claro que hai, por exemplo, partidas que son importantísimas para pagar, nada que decir de que se estuera pagado o recibo do lixo sería de outra maneira, non. Para que funcione o lixo hai que traballar, hai que dedicarlle tempo, hai que exercer de presidenta da Mancomunidade, cousa que desde logo non está facendo, ni muitísimo menos. A última vez que nos preguntamos que pasaba co problema do lixo, que nos parecía importantísimo, e que é importante, porque pasamos as festas de San Pedro, as festas das Carrilanas e as grandes festas de Muros co pueblo a parir chea de basura así.
así, por todos os lados. Conseguiron en algunha ocasión sacar parte desa basura do frente para que a xente non tal, pero a xente que vive, vamos a decirlo así, en segunda liña, se comía basura todos os días debaixo do nariz. E a porquería e os malos olores. Iso é a xestión da señora alcaldesa e a presidenta da Mancomunidade do Lixo, que fai moitos chistes, pero a basura sigue na calle. Non creemos que sea a solución pagar esta factura. Ademais, si o grupo de goberno creera que ese pago desa factura fora tan importante e fora a solucionar o problema do lixo, que sí é importante, supoñemos que que daríanlle prioridade ao pago desa factura e non, por exemplo, a pagarlle os amigos que teñen en Lalín, que teñen unha televisión en Lalín e hai que fomentar esas cousas e pagamos unha cinta que gravaron que non se ve en ningún lado. Tampouco lle pagaríamos os cazadores que veñen de Cataluña e fan unha cinta en Cataluña e aquí non temos para pagar a luz. Supoño que esas prioridades que a cabeza ben posta, pois estarían pagas estas facturas. Deixa moi claro a interventora de que estas facturas, por ela, non se deben pagar así. Non somos nós, volvo a repetir, quen vayamos en contra do informe da interventora. Di claramente, que as facturas incluídas no anexo 1, que son as que se traen aquí, fiscalízanse de disconformidade, o sea, co cal non se poden pagar esas facturas, o gasto fíxose mal, e ora a única forma de pagalas sería que a oposición votáramos nas nosas espaldas a responsabilidade do goberno municipal e aprobáramos o pago desas facturas. Nós, por coherencia, vimos votando en contra porque creemos que debe haber un presuposto aprobado, que é fundamental. En todas as casas, se ti non tiras de presuposto, vai ser un desastre, non vas chegar a fin de mes. E é o que lle está pasando aquí, que non chegan a fin de mes e logo salen nos medios públicos que lles encanta botándolle a culpa a oposición. Es que non fui yo, foi a oposición que votou en contra, claro. Pero quen trouxo as facturas aquí? Quen deixou as facturas de pagar? Facturas tan importantes como a luz dos colexios, a luz do concello, a recollida de lixo. Quen deixou esas facturas sin pagar e deron outras prioridades que, dende logo, non teñen sentido? Comidas, viaxes, mil historias que, eles con eso fan política en vez de defender os dereitos dos veciños e veciñas de Muros. A parte deso, recomenda a señora interventora aquí que hai pagos que traen aquí que exceden do contrato menor de gastos. Outros descoñecen o destino dos gastos de materiales e servicios porque traen todo de forma moi xenérica. Despois hai algunha reparación que debería ser como unha subvención e o pagan cunha factura así que la meten por non sei onde. E logo di tamén que aparte de que hai moitas partidas do presuposto que están esgotadas, tamén di que hai que ter en conta que o estar prorrogado o presuposto que deixou o Partido Socialista aprobado, pois esta prórroga no ano 2017 vense afectadas pola minorización nas cantidades a aprobar, porque debe terse en conta a recomendación que lle fai de aprobar, que vimos pedindo por activa e por pasiva, eu creo que todos os grupos da oposición vimos pedindo por activa e por pasiva que por favor fagan un presuposto e que por favor falen coa oposición para negociar ese presuposto. Os comentarios por fora din que a este grupo de goberno non lle fai falta presuposto, que son moi listos e van a gobernar Muros así nos vai, e entonces agora volven a traer aquí para botarnos a culpa e facernos responsables a nós da súa mala xestión. Está claro que non fomos nós quen xestionou mal, e entón está claro que a forma de pagar estas facturas, como ben di a señora interventora, é a aprobación do novo presuposto. Entón, desde o Grupo Socialista esperaremos a que nos traen ese novo presuposto. Benega? Efectivamente, é a quinta vez que se trae este reconhecimento extrajudicial. É a quinta vez que escutamos tamén os mesmos argumentos, a mesma reflexión por parte dos partidos da oposición. Nós xa levamos 2 plenos pasados nos que directamente xa non intervimos, xa non temos moito máis que engadir xa nesto. Necesitamos uns orzamentos e necesitámoslo xa, pero mentres non haxe os orzamentos tamén considero que é a responsabilidade de todas as que estamos aquí que se lle paga as facturas a quen se lle debe. Nada máis. Partido Popular, algo máis? Non, nada máis. Partido Socialista, algo máis? Nada máis. Benega?
señora interventora, quere, por favor, informar sobre o anexo que comentaba a portavoz do Partido Popular, creo recordar que era, e sobre o seu informe? O anexo é a relación de facturas. Sí. O anexo 1. Sí, lo que pasa que eu preguntei na comisión, porque vostede no informe di no último párrafo que para evitar o extravío de facturas orixinais se remite ao órgano competente para decidir anexos explicativos das facturas. Entón, eu preguntaba se iso era un informe maior sobre os reparos que poñían as facturas. Non, é a relación na que se detallan, É a relación de facturas, sin máis. Exacto, por motivos de eficacia, pois non se traen as facturas unha a unha. Sí, no, pero eu entendín, tal e como estaba escrito, que había un anexo explicativo. Por eso preguntei. Quere aclarar algo máis? Perdón, non? Vamos a ver. Con respecto á intervención da portavoz do Partido Socialista, que é o que ten bastante máis tela, di que minto porque dicen que non había máis facturas e que agora trae facturas. Non son facturas novas, son as mesmas que traía. Son as mesmas que traía. Están aquí para ver, é a mesma relación. Non é verdade. Di que falta relación de facturas, non? Foi enviada a relación de facturas. Fala dunha TV de Lalín, dunha televisión de Lalín e dos cazadores de Cataluña. Bueno, o seu afán de liar todo, non teño nin idea de cal é a televisión de Lalín da que vostede fala. Gustaríame saber porque é a segunda vez que o fai nun pleno. E non lle pagamos a ninguna televisión de Lalín, a ninguna. E con respecto aos cazadores de Cataluña, non eran cazadores de Cataluña. Eran periodistas de caza e pesca de varios puntos de España e Portugal, que fixeron un congreso en Muros. E que falaron de Muros e fixeron reportaxe de Muros en prensa, en periódicos, radio e televisión en varios puntos de España e Portugal. O que fixeron unha importante e boa promoción do Concello de Muros. Pregunta quen dixo facturas de pagar. Hai 3 facturas de pagar do seu mandato. Si a cuestión fora tan fácil como facer un orzamento e con eso se garantiza que non hai que ir a un recoñecemento extrajudicial, pois xa me contará como vostede fixo, acudiu a recoñecementos extrajudiciales e xa me contará como é posible que as facturas do 2012, 13 e 14, donde vostede era alcaldesa, sin pagar, porque vostede deixou a alcaldía en xuño de 2015. E, polo tanto, a ver como é posible que, sendo vostede tan boa xestora, deixar a factura sin pagar, que temos que pagar nos agora. Ou intentalo polo menos, si o PP e o PSOE nos deixan. Porque sí, é verdad que non se pagan porque o PP e o PSOE votan en contra. Tal cual di o informe de intervención, hai crédito suficiente para pagar estas facturas, hai crédito suficiente. E di o informe de intervención, e vou a ler, o informe de intervención non di que non se deban de aprobar estas facturas. Di, sen prexuicio do anterior, leo textualmente, esta intervención está na obriga de informar ao órgano competente para decidir que se os servicios foron prestados, o Concello pode incorrer en un enriquecemento inxusto, se as facturas non son obxecto de aprobación e se recibiron os servicios con independencia da súa tramitación e das consecuencias das mesmas. Está advertindo que se estas facturas están comprobadas como están, e non se paga, o Concello pode incurrir en enriquecemento inxusto, algo que xa o dixemos aquí en todas as ocasións. Iso é o que di o informe de intervención. En ningún lado di que non se deban de aprobar estas facturas. É máis, advirte de que se non se fai, o Concello pode incurrir en enriquecemento inxusto. Con respecto ao orzamento, claro que se pode facer un orzamento, e nel estamos, e o saben ademais, e o saben ademais. Agora ben, a elaboración do novo orzamento, como queda demostrado co goberno socialista que gobernou no mandato anterior, non impide que haxa que acudir a un recoñecemento extrajudicial, porque un orzamento é unha previsión, e se unha partida non chega para os gastos que hai, que pode pasar por multitude de cousas, a narices hai que acudir a un recoñecemento extrajudicial. Por iso existe esa figura, para evitar que os concellos incurran en enriquecemento inxusto. Si queren permitir que estes proveedores cobren algo que traballaron e algo que suministraron ao Concello, pois perfecto. Si queren seguir impedindo
que estes proveedores cobren o que lles corresponde e que o grupo de goberno do Concello de Muros quere pagarlle, por iso é a quinta vez que traemos as mesmas facturas, non facturas novas, pois entón volvan a votar en contra, pero vostedes verán. Pasamos a votar. Votos a favor da aprobación das facturas? En contra? Pois volven a quedar rexeitadas. O seguinte punto da orden do día é solicitude de compatibilidade dunha traballadora, Magdalena Fernández Lago. Bueno, como se comentou na comisión informativa, trátase dunha traballadora que traballa no Concello a xornada completa e pide compatibilidade para poder traballar as fins de semana nun establecemento privado. Este traballo de fin de semana non afectaría para nada o traballo que fai no Concello como traballadora municipal e, por tanto, a proposta do equipo de goberno é que se lle conceda esta compatibilidade. Partido Popular. Pois ben, efectivamente, a traballadora solicita a compatibilidade para traballar os fins de semana dos meses de verán e, neste caso, pois, o informe de Secretaría sí que saca unha conclusión e propón que se recoñeza a compatibilidade por considerar que se cumplen os requisitos en canto a cuantía de complemento específico ou equiparable, pois entendemos que é posible aprobar. Partido Socialista. Pois nós non temos nada que decir, é unha decisión do grupo de goberno e o que sí temos que dar é as gracias á señora secretaria pola proposta de resolución, porque volvo a repetir que levamos moitos meses con informes de secretaría sin propostas de resolución nin conclusións. Simplemente nos poñían nos informes de secretaría a legislación aplicable e acabábamos aí ca fecha e ca firma e tacha. E non poñían nada. Entonces, eu creo que é unha garantía para todos ter a sorte de ter ahora un informe de secretaría desta maneira. Non temos nada que decir porque nós non estamos en contra de que esa rapaza ou esa traballadora vai a traballar a outro lado. Venegas. Ben, nós tampouco temos nada que engadir, simplemente, pois, como sempre facemos, apoiar a traballadora que o solicita, nada máis. Bueno, algo máis que comentar? Nada máis que engadir. Nada máis. Pasamos entón a votación. Votos a favor da compatibilidade? Abstencións? Queda aprobada. O seguinte punto, punto 3, é dación de conta da información rendida ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas. E a información que se rendeu ao Ministerio foi a liquidación do exercicio 2016, o período medio de paga a proveedores do segundo trimestre do 2017, o informe de tesourería e intervención de morosidade do segundo trimestre de 2017 e a execución trimestral do segundo trimestre de 2017. O punto 4 son as resolucións de alcaldía, entón, bueno, teñen aí a súa disposición as xuntas de goberno do mes de xuño, as actas das xuntas de goberno local do mes de xuño e os decretos todos do mes de xuño tamén. Mocións de urxencia. Algúnha moción de urxencia? Partido Popular? Partido Popular? Nós tenemos unha. Nos... Disculpe, señor alcaldesa, nós somos unha moción tamén urxente que vai no mesmo sentido, non sei se... Tamén nós. Bueno, a ver, entón recollémolas todas, se vos parece. Partido Socialista. Está firmada, Orsi? Ali, por favor. Está firmada esa? Esta sí. Vale, vale. Esta sí. Do BNG. Paso las aulas.
Hola. Hola. Las todas. ¿Qué falta?
Bueno, voy a pedir a interventora que, perdón, a secretaria que acaba de ler as 3 mocións que dea o seu informe, aínda que sea Non votamos a urxencia. verbal. No, primeiro que informe ela. Bueno, en relación á moción presentada polo Partido Popular, no primeiro que solicita que se teñan en conta as demandas dos veciños do Colebrán en relación coa obra, isto é un robo, non é, o sea, só existe unha moción se non ten cabida en robos ou preguntas, isto é un robo, simplemente. Que isto non significa que este no punto de robos ou preguntas, por suposto que poda apartar. En canto ao seguinte, de realizar unha serie de melloras na obra, a ver, estamos ante unha obra que ben é certo que o proxecto foi aprobado en pleno, pero foi adxudicada pola Xunta de Goberno, que é o órgano de contratación. Entonces, eu considero que, a efectos de modificar algo que teña que ver con a Xunta de Goberno local, debe haber, en todo caso, un informe técnico previo que o justifique para proceder a esas modificaciones. En todo caso, a competencia é da Xunta de Goberno. E máis tendo en conta que se trata dunha obra que está adjudicada e un contrato formalizado. O pleno tamén debería ter en conta eso a efectos de posibles indemnizaciones. Bueno, en relación... Bueno, tamén me gustaría matizar que todas as mociones que se presentan na parte de control do pleno nunca son resolutivas. Solo son resolutivas se se presentan na parte dispositiva. Porque foron previamente, se fixo un expediente e foi cos informes oportunos. Bueno, en relación á moción presentada polo PSOE, pois me reitero un pouco mesmo. O que trata é un pouco de modificar o proxecto, que tampouco considero que o Pleno da Corporación poda modificar un proxecto sin previa existencia dun informe técnico e máis aún tendo en conta o que lle dixen antes, que tamén temos o acordo da Xunta de Goberno adjudicando un contrato formalizado. E en relación á do BNG, de paralización das obras, pois máis no mesmo. O órgano competente é a Xunta de Goberno para paralizar as obras, non é o Pleno da Corporación. Esa é a opinión que eu lles dou. Que isto non significa que cada unha destas mociones, vamos a ver, se pasan á oficina técnica e hai un informe técnico, posteriormente un informe jurídico, non podan vir a un pleno na parte dispositiva. Tampouco vayan ustedes a pensar que eu estou coartando a súa liberdade para nada. Pero non é a forma, ahora mesmo, como está a pedir aquí que se paralice unha obra, porque o pleno en este momento non é o competente. Non sei se me expliquei ben. Eu entendo perfectamente. Nós non pedimos que se paralice a obra precisamente porque entendemos que non podemos pedilo, pero sí creo que expoñemos claramente cales son as demandas que teñen os veciños na exposición de motivos e o que estamos pedindo é que se teñan en conta as súas demandas e que se proceda a realizar a mellora solicitada
perxudicando o menos posible o normal desenvolvemento da obra e o cumprimento dos prazos establecidos para a súa execución. Creo que xa que pasamos a tratar vamos a tratar directamente a moción e non vamos a votar a urxencia polo que vexo, pois entendemos que as solicitudes dos veciños non son modificacións sustanciales do proxecto, sino melloras que se poden facer sin máis complicación. Eles o que solicitan, o que veñen solicitando é que se amplíe o mínimo ancho da zona de aparcamento, porque é moi xusta para aparcar, e, bueno, pois dependendo da habilidade do condutor, pois se pode chegar a invadir parte da calzada. Piden que se amplíen na medida do posible as prazas, que se reducen prazas de aparcamento ca obra, que xa son contadas para os residentes e usuarios dos negocios da zona. Piden que a baixada, o acceso á zona de anido, que está quedando moi estreito, pois porque as aceiras están ocupando parte do que antes era calzada, pois que se reconsidere eso, e que lles parece excesivo o número de árbores para a zona e as alturas das beirarrúas en algún tramo. Non nos parece que eso sean unhas modificacións sustanciales do proxecto. Entendemos que o Pleno pode e debe ter en conta as demandas, sobre todo cando vemos aquí que nos achegan un montón de firmas, case 800 firmas, de veciños da zona. Se a Xunta do Goberno local é quen ten a competencia para facelo, pois o que lle pedimos é que faga. A ver, tal cual informou a secretaria, non procede votar a moción en pleno, de todas maneiras, imos a falar sobre elas igual, vale? Logo, se quere, ten outro turno de intervención sen problema e vamos a falar igual das tres mocións e vamos a debatilas igual, aínda que non votemos e logo vos comento. A ver, para chegar a algunha conclusión, claro que sí. En calquera caso, despois do que acaba de informar a secretaria, aínda que se aprobara algunha, non sería vinculante, o cal sería igual. Vamos a escoitar igual, a debatilas igual e a escoitar igual o que teña que decir os grupos da corporación, cos veciños a falamos en varias ocasións e volveremos a falar todas as veces que faga falta, e vamos a debatilas igual porque o tema nos parece importante, pensamos que se debe de falar de él igual, aínda que non corresponda ao pleno tomar a decisión, como informa a secretaria, e aínda que a decisión que se tome no pleno non sea vinculante. Para nós é importante escoitar os grupos da corporación igual que é importante escoitar os vecinos, así que vamos a debatilas igual e a falar igual delas. Bueno, pois vamos a ver. Nós creemos, sinto non estar de acordo co informe da señora secretaria, ninguna das maneiras. Eu teño clarísimo de que se nos están conculcando os nosos dereitos fundamentales. Clarísimo. O sea, desde cando no Concello de Muros non se pode traer unha moción por urxencia? Cando, dende logo, o orden do día pon mocións de urxencia. E iso de que non son dispositivas, de que non son, o sea, que non hai obligación de cumplilas, tamén me gustaría ver un informe xurídico con respecto a eso. Tampouco estamos de acordo desde o Partido Socialista. De ninguna maneira. O único que se está tratando aquí é de impedir que os veciños de Muros e todos os grupos da oposición, unánimemente, porque temos tres mocións exactamente iguales, que pedimos que se escuite aos veciños e que se lle faga caso, non solamente que se escuite, porque todos os veciños viñeron a falar ca señora alcaldesa e cos técnicos, e claro, palabritas moi buenas, palabritas de Santa Teresa, como sempre, pero caso ningún. E por que caso ningún? Porque ahora mismo, eu fui en dúas ocasións hoxe a mirar a obra, e a min recórdame os interditos, os antigos interditos, que había que paralizar as obras de forma urxente, porque facían as obras a todo correr de noite, é o que está facendo ahora mismo ali en Baño. Ahora mismo hai dous volquetes soltando hormigón con orden da señora alcaldesa, que non vos engañe, con orden da señora alcaldesa, para que a moción que traemos ao pleno e que se encontra sorprendida, tanto ela como a secretaria, por eso, ese é o argumento de dicir, non vamos deixar votar a moción en pleno nin ausencia, porque sabe que se vai a aprobar, e se se aproba, si é executiva, porque un acordo plenario si é executivo, e aí si tiñades vos a forza, e nós tamén, de pedir que a obra se modificara.
Que non se pode modificar polo pleno, tampouco estou de acordo, perdona, e non vou utilizar unha palabra máis forte, tampouco estou de acordo, porque os proxectos traense a aprobar o pleno, aprobamos aquí no pleno, primeiro. Segundo, o pleno é o órgano supremo do Concello de Muros, co cal, se o pode facer o grupo de goberno, máis o pode facer o pleno, bastante máis, que hai cousas, é ao revés, hai cousas que non pode facer o grupo de goberno e si o pode facer o pleno, e aquí pasa o mismo, o único que hai que ter é vontade de facer as cousas, e non hai, a única vontade que hai aquí ahora mismo é de que non se vote, vale? Pero eu creo que isto, e co apoio dos veciños de Muros, temos que levar aos tribunales, porque este é conculcar os dereitos fundamentales tanto dos veciños como nosos. Nós temos dereito a presentar mocións por urxencia. Como que non? Despois xa verá usted se executa ou non, porque, lóxicamente, a maior parte das mocións que se aproban aquí non as executan. Ben, pero non ten máis remedio que levalas ao pleno, pese a que buscaron unha artimaña para non levalas. E con respecto á modificación do proxecto, non solamente é unha modificación sustancial, é unha pequena modificación que se pode facer en obra perfectísimamente. Non hai ningún problema por modificar, non houve nunca, porque canto é a diferencia no proxecto de modificar a acera en que mida un 90 en que mida un 80? Cal é a diferencia económicamente? Pois todavía se aforran cartos. Co cal, cabería dentro desa modificación sustancial. Pero vamos máis alá, señora secretaria. Usted ten que saber que hai unha cousa que se chama el jus variandi. Teno que saber, porque é licenciada en Dereito. Entón, teno que saber. E é a facultade que ten a administración de modificar os proxectos. Vale? Co cal, non se vai modificar este proxecto porque non hai voluntad política. Que separes que cada vez que veñades a falar ca alcaldesa e co grupo de goberno, vamos contestar como vos contestaron, pero non van a facer nada. O concelleiro de obras contestou que se non quieres onde aparcar, que podes aparcar o cachón, que ya nos llega tamén, vamos, o sea, un concelleiro que lle digo aos veciños que va a aparcar encima dun parque público, xa nos chega ben tamén. O sea, parecenos vergonzoso. E nós pedimos, como BNG, pedimos a paralización inmediata da obra, como se fora un interdito, exactamente igual. Hai que parala, a obra hai que parala. E tampouco pasa nada que se modificaría despois, pero con efectos de aforrarlle cartos ao Concello e non perjudicar o contratista, pois mellor sería facer agora as modificacións. E non facer como están facendo a todo correr, traes dous volquetes, soltalos aí e dicirlle, ahora é tarde. Non é tarde, non é tarde. Estamos en tempo de facelo, o que pasa é que non hai vontade. E que a señora secretaria se molle hasta aí dicindo que non se pode traer unha moción de urxencia ao pleno, me parece moi forte. Primeiro. Segundo, que existe o jus variandi, tamén o sabe usted como a mí, e como todos os que estamos aquí, que agora o acabo de explicar. Que se pode modificar o proxecto? Claro que sí, non solamente de forma sustancial. E nós, o único que pedimos é que o que pediron os veciños, e creo que pedimos todos os grupos da oposición, o sea, tiene un problema, señora alcaldesa, estamos pedindo todos os grupos da oposición, non estamos dicindo a xente que van a aparcar o Pozo do Cachón, e además non están pedindo nada que este fora do cacho, nada fora do cacho. O único que piden é conservar a maior parte dos aparcamentos, me parece do máis normal. Se antes eles aparcaban na porta da súa casa, pois por que non van poder aparcar agora? Se o único que se fixo foi facer unha rede de saneamento e mellorar as aceras, as beirarrúas. Por que non van poder aparcar agora? Porque a alguén lle gusta máis e lle queda máis bonito quitar os aparcamentos. Pero iso non é fundamental. Fundamental é dar o servicio aos veciños. Por que? Porque esa obra non se fai cos seus cartos, faise cos cartos dos veciños. E eles teñen dereito a decir querémola así, sempre cando non se salan da lei. E non se están salindo. Porque están pedindo que se faga de acordo cas normas existentes, que se faga de acordo cas normas de viabilidade, que quede un 80 da acera, que o resto quede de aparcamento, que se melloren os cruces, que se consiga visibilidades do cruce e o transcurso de dous coches, que podan, como podían pasar antes. O sea, non se pode facer unha obra para empeorar e para perjudicar os vecinos. Vale, non se pode. Entón, a mí parece moi normal que estén cabreados e que pidan, que reclamen o que les toca. Tampouco se pode, tamén están pedindo simplemente que se cambie un bordillo que hai na esquina de lá onde está Salanasmo para conseguir uns aparcamentos diante, e tampouco tamén lle parece unha modificación que ten que ir a Xunta de Goberno con 50 informes técnicos. De onde? Cantas veces trouxemos a este pleno, aínda
eu creo que no pleno pasado, no anterior, modificamos un dos proxectos do como se chama? Si, este modificamos 40.000. 40.000 modificamos aquí, no pleno. Trouxeste de lo modificar aquí o pleno. 40.000 proxectos. O último do plan de obras da Diputación. Había un error de non sei que e modificámoslo aquí, sin ningún problema. Non houve discusión ninguna. Non, modificámoslo, todos levantamos la mano e modificámoslo. Por qué? Porque era un beneficio para o pueblo. Por ahora non, pero es que este é un capricho puro e duro. E cada vez que veñades a falar con esta señora, ides a encontrar moi boas palabras, pero resolución ninguna. Ninguna, e menos ahora, porque acabamos de escutar un informe da señora secretaria e bien, vai salvar seguramente vai salvar a usted a piel, pero a dela vamos a ver, porque é conculcarnos basicamente os dereitos fundamentales. Os concelleiros temos dereito a presentar mocións, que ela tiene unha opinión, me parece moi ben, pero que as mocións sempre se presentaron en esta parte onde pon aquí de mocións do 7, dispois de todo, iso levase facendo no Concello de Muros 20 anos. Vai ser o primeiro día. E por qué? Porque non lles interesa parar a obra. E mentre estamos falando e discutindo, ali están acabando a obra. Ali hai 2 boquetes terminando a obra. Pero que sepades, que ese non é motivo para non poder modificar a obra. E non poder poñer esa obra como vos, que son dos veciños que vivides ali, ela vive en Estero e eu vivo no Cabo. Entón, a mí non me perjudica moito, pero a vos sí, vale? Esa é calidad de vida para vos. Si queredes pasar por eso, pues chapó. Pero que sepades que aquí non tenes nada que me buscar, porque xa vedes. O sea, tenemos unha moción, conseguides falar con todos os grupos da oposición, poñernos a todos de acordo, que non é fácil. Os grupos da oposición, cada un tiramos para un lado e a maior parte das veces estamos peleados, vale? En esta ocasión, estamos todos de acordo, menos o grupo de goberno e a señora secretaria, que di que non se pode nin votar. Eu creo que isto, dende logo, se non votamos, eu aseguro-vos e prometo-vos que eu vou nos levar aos tribunales, sin ninguna dúvida. Benega? Ben, non será este humilde concelleiro que pretenda dar leccións aquí a ningún funcionario público, ni moito menos. Tamén quero aproveitar para darlle a benvida a señora secretaria, xa forma parte deste concello, co que acabamos de escritar, xa se pode sentir totalmente involucrada no día a día deste concello. Como dixen, evidentemente, non sería eu quen lle dé leccións do que se pode e non se pode aprobar. O que sí creo que está claro aquí hoxe é que hai un conflicto ca veciñanza de Baño e ese conflicto tense que resolver, porque non podemos aprobar e facer as cousas en contra da veciñanza. Por eso nós tamén, desde a nosa humildade, non pretendemos aquí decir cales son as modificacións que hai que facer. Se ben, tamén recollimos as cousas que os veciños entendían que modificar, entendemos que ten que ser un técnico municipal quen decida se esas modificacións se poden facer ou non, pero si penso que todos os proxectos, sobre todo cando crean un conflito, como neste caso, se teñen que parar, consensuar tranquilamente e resolver con responsabilidade e con tranquilidade, sin ameazas de tribunais, nin cousas raras, pero resolvelas e facer que os veciños teñan realmente podan utilizar os espazos públicos con calidade, que é o que se pretende cando se fan as obras. Por iso, traemos por vía de moción de urxencia e non por vía de rogo para que se pudese dar o debate, porque nos rogos, non sei se funciona así en todos os lados, pero aquí os rogos non se debaten, simplemente se comentan, recurrimos a esta opción para que se pudese debatir, sin máis. Moi ben. Algo máis que engadir Partido Popular? Pois sí, bastante máis que engadir. Señor Alfonso, se vostede estaba tan preocupada e tiña tanto interese en debatir este tema, o normal era que o trouxera vostede, que é a que marca a orden do día do pleno. Se nos está obligando, sabe como é a situación, obligou os veciños a ter que recurrir á recollida de sinaturas e a todos os grupos políticos porque levan tempo falando con vostede e non lle fai caso, non se lle fixo caso e ao final pois tuveron que recurrir á recollida de sinaturas e a efectivamente falar con todos os grupos políticos. Isto non é unha cuestión política que plantexemos os grupos, isto é unha cuestión deles. Eles que ven como a hora de executar a obra no seu día a día lles vai afectar na súa vida. Todas as cousas no plano ves unha cousa e na realidade, pois cando se executan, ves outra. O que están pedindo non son cousas desproporcionadas nin irrazonables. Son cousas que calquera, pois penso eu, pode entender. Ali a maioría dos edificios non teñen garaxe, como dixen antes, están xa non para os negocios, pois os propios residentes están quedando sin plazas, non é de recibo
que unha obra desta envergadura que se fai para mellorar o que non se ve, que é o saneamento, pero tamén o que se ve, que son as beirarrúas, teña o rechazo dunha gran maioría dos veciños da zona. Xa sabemos que vostede ali que tomou poquinhos votos nesa mesa, pero bueno, fágalle un pouco de caso, porque non chegou ao 10% da mesa, pero bueno, me parece que 800 firmas de veciños merecen un mínimo de atención. É moi dilixente vostede cando se trata de recoller firmas e de portar firmas para cousas que son competencia de outras administracións, pero cando lle toca a usted, cero. Canto máis lonxana este a competencia, máis é a actividade que desenvolve. Eso non ten nin pés nin cabeza, señor Alfonso. Se vostede estaba tan interesada en recibir os veciños e en que faláramos desto, por que non o trouxo pleno? Por que nos obliga a nos a traer unha moción por urxencia que ahora nos están dicindo que non se pode votar? Se tiña tanto interés, por que non o trouxo? Acabou. Acabei. Eso é. Sí, Quere engadir algo? Como, perdona? Si quere engadir algo? Sí. Eu ainda non teño claro porque non nos vai deixar votar a moción. Non teño claro ainda. O sea, porque a señora secretaria interpreta que é un robo. Por eso non nos van deixar votar a moción. Eu non entendo por que non podemos votar esta moción. O sea, que cada vez que traigamos unha cousa que interpretemos que chove do norte, pois non podemos votala. O sea, a partir de agora non se van poder traer mocións por urxente. É que non o entendo. Que as poñan na parte dispositiva. Claro, que sí, pero espera, pero a lei tamén recolle que podemos presentar mocións por urxencia e non temos por que traerlas na parte dispositiva. Se nos ponemos de acordo, como nos puxemos agora, para poder votar a urxencia e poder debatir para que valga para algo, non como que quere debater a señora alcaldesa. Señora alcaldesa, vamos a hablar todos, vamos a contar cuentos. Isto non se cuenta cuentos, señora alcaldesa. Isto é pleno da corporación. E agora vamos a falar de maravilla. O sea, a culpa vai ser toda do PSOE, porque lo hacen todo moi mal. Sempre. As facturas están aí porque as deixou o PSOE. Todo deixou o PSOE aí. Entón, ela, que é moi boa alcaldesa, non o pode facer por culpa da oposición. É o que lle pasa. Entón, agora, vai nos ter aquí 20 minutos explicándonos que si la cera queda máis bonita de amarillo, que de verde, que de blanco, que de non sei que, pero de votar nada. É o que dicen os veciños, se lo fuma. E iso que di a miña compañera do Partido Popular me parece a min que ten moita razón. O sea, usted non pode estar contando aquí os votos, señora alcaldesa. Usted é alcaldesa. Lo de los votos ya pasó. Non estamos en campaña. A xente ten o seu dereito a pedir o que eles necesitan. E necesitan que a súa casa quede como Dios manda, que teña facilidades. E non que veña usted, porque non lle dá a gana de tocalo, e porque non lle dá a gana de aprobar unha moción proposta por todos os veciños de Muros, por todos os veciños de Baño e por todos os grupos, dixen ben, dos veciños de Muros, porque representamos os veciños de Muros, non lle dá a gana de que se vote. Vale, e buscamos unha artimaña. Pois esa artimaña me parece a mí que vai quedar en saco roto, porque non vexo por que non se pode notificar, por que non se pode recortar un pouco a cera. Non sei por que non se pode. Que fai falta un informe técnico? Desde logo, sí, de acordo. Pero que? Canto tempo fai que esta xente foi pedir o informe técnico? Cantas veces foi arriba a falar co técnico? E cando se lle dou a orden ao técnico para modificar o proxecto? Nunca. Nunca, porque non hai interés de facelo. Non hai interés. O que pasa é que quer quedar ben, Vou quedar con todo e con o que tengo. Vou a quedar de maravilla. Pero as aceras, cando salaren aquí, están listas. O sea, se meteros os pés encima, xa non pegan, porque seguramente que comprar cemento rápido, de facelo boano, seguro. E non é unha broma, porque a mí isto deixame moi preocupada, porque a partir de agora, que non podamos traer mocións de urxencia, porque a opinión da señora secretaria é que non, que as mocións de urxencia non se poden executar, e entonces cada vez haberá que traer a moción a secretaria e preguntarle, usted que cree? Este é un robo ou é unha moción? Que debemos que preguntar. A mí parece moi forte o que está pasándose aquí. E creo que non debemos pasar por isto. Que non podemos consentirse que se trae ao pleno o que queira ela e o que ela non lle guste e vexa que se vai a aprobar os votos de toda a oposición, que eso non se trae. Non, eso non lo ponemos e non lo traemos. Pareceme moi forte, pero bueno, que sepades que desde logo o Grupo Socialista vai a seguir pelexando por isto e de salir daqui e ter a obra feita, pero nós imos a recurrir isto. E non é unha amenaza. O uso da lei non é unha amenaza, é un dereito que temos todos. E ti deberíamos saber, vale? Debería ser o primeiro. Todos temos dereito a asistir á lei, todos. E non é unha amenaza, é un dereito que temos e que pagamos todos.
O cal, eso, nós non vamos a amenazar. A mí me parece moi ben as palabras huecas do representante do BNG, que ao final non valen para nada, o sea, ao final levanta a man, ten que mirar a ver para onde levanta a man a alcaldesa, levanta a dereita, levanta eles, levanta a esquerda tamén, leva así toda a legislatura. E en este momento fixo a moción, pero se tuvera que votar, votaría con ela, e se non, se admiten apuestas. Decirvos que vamos a seguir, desde logo, desde o Partido Socialista, vamos a seguir pelexando por isto. Non por isto solo, sino porque non se nos conculquen os nosos dereitos fundamentales, porque temos dereito a presentar as mocións que queiramos. Primeiro de foro en plazo e as outras de urxencia. Outra cousa distinta é que se voten contra a urxencia, que xa non nos dan opción a votar a urxencia. Aquí non se va a votar nada. Ahora vamos a ter un diálogo maravilloso. Nos va a explicar todo moi suave e moi bien, pero non se va a fazer nada, porque non nos van a deixar votar. Así de grave. Este é o goberno de Compromiso por Galicia, la transparencia que trajimos al Ayuntamiento de Muros. Vos aprobastes os soldos. Vos aprobastes os soldos. Por eso están aquí, se non estaban en casa os tres. Vos aprobastes os soldos. Remato. De momento, sí. Nós queremos votar. BNG. Ben, máis alá de mítins políticos, por ser un poquinho resolutivos, eu, se necesito convertir isto en rogo, convirto. Eu o que rogo é que o grupo de goberno convoque os grupos da oposición e os veciños, as veciños a unha reunión co técnico e que entre todos podamos dar solución a este problema. Que eso creo que é o fundamental, creo que queda ben claro á vista de que non é un tema que se pode deixar pasar, que non é unha cuestión de unha diferencia de opinións entre o goberno e os veciños, e demais, considero que é un tema de calado que debemos, eu polo menos ofrezo a colaborar e que entre todos solucionamos este problema. Bueno, vamos a ver. Quintela, antes de que fale eu, queres decirte algo por alusións? Pois ben, dalle, despois falo eu, sí. Bueno, despois de ver o aproveitamento político que están facendo, dado que todos os que estamos aquí somos membros da corporación, aprobamos o proxecto alá por finais de 2015 por unanimidade, e ninguén naquele momento plantexou ningunha dúbida sobre o ancho de Beiravía, sobre o ancho da Beirarrúa, sobre os eixes para os pasos de peóns, as dimensións, nin demais. Dicir, primeiro, e xa falado con algúns dos veciños que están aquí, non con todos, e xa lles dixe no seu momento, isto non é un capricho, isto obedece a criterios técnicos. Hai dúas normativas de ámbito estatal que non as inventei eu, que as fixe un ministerio, donde se mencionan dous conceptos que son os que aquí máis afectan polas demandas que fan os veciños, e que eu ali nunha ocasión xa lle expliquei e aquí lle intentei explicar noutra ocasión. Estamos falando, por unha parte, a normativa 8.3, perdón, a 8.1 IC do Ministerio, donde fala dos pasos de peóns. 8.1 IC, de norma 8.1 IC, instrucción de carreteras. De nada, pasos de peóns. Para disponer de un paso para peatones con prioridad para estos, se deberán reunir las condiciones siguientes: que el paso esté situado en un poblado, que las intensidades de circulación tanto de vehículos como de peatones sean importantes, si bien inferiores a las que aconsejan la instalación de un semáforo. Si estuviera permitido el estacionamiento en el poblado, se prohibirá desde al menos 10 metros antes del paso de peatones. Se van ali e miden a distancia que hai e ningunha lle estamos dando os 10 metros. Pero isto a nivel estatal, pero que tamén a Xunta, as normativas de nivel estatal, suele facer unha orde, unha circular para os técnicos no momento que teñen que informar. E leo tamén unha orden circular da Xunta de Galicia, ninguén me interrompeu, por favor, teña un pouco de donde di pasos de peóns. Pasos de peóns. O paso de peóns é unha das sinalizacións máis controvertidas nas travesías de estradas,
tanto máis canto menos compacta sexa e, polo tanto, non facilite a comprensión do treito por parte do conductor. Así, é frecuente o atropelo en pasos de peóns polo exceso de confianza destes. De feito, teñen preferencia fronte á falla de percepción de atención do conductor. Por elo, ante a permanente presión dos peóns para pintar pasos por doquier, sendo normalmente o propio concello o peticionario, é polo que debe facerse un esforzo didáctico cara a eles e ao mesmo tempo, onde as condicións sexan favorables, dispor os pasos con maior número de garantías para facilitar a súa percepción, sinalización, illetas deflectoras, iluminación diferente, etc. Non vale o uso de colores diferentes ao branco. Lémbrase que a normativa vixente só utiliza como marca vial indicadora do paso de peóns a marca branca, polo que se debe instar aos concellos que os cebrean en cores que corrixan a sinalización. Isto non ten efecto ningún, pero, bueno, para que vexan que non me salto nada. E sigue. Só nos treitos urbanos poderánse habilitar pasos de peóns e ciclistas con prioridade coas seguintes condicións. E leo. Que a velocidade de circulación na estrada non sexa superior a 50 km por hora. Que se cumpran as condicións de visibilidade de parada que se exixen no apartado 3.2 da norma 3.1.1 IC para a velocidade de circulación na estrada. Isto leo porque despois farei unha referencia ás distancias de que se refire esta normativa 3.1. Que o treito conte con beirarrúas. Que sexa restringido o aparcamento no lateral da calzada 10 metros antes do paso en cada un dos sentidos de circulación. Que o paso conte con iluminación. Acabo vos de ler unha normativa estatal e unha traslación que fai a Xunta aos seus técnicos. 10 metros antes do paso de peatóns, por seguridade. Cando lín eso do 3, da norma do 3.1, a que se refire ás distancias, e fala de distancias de visibilidade, así como distancias de cruce e de parada, e vos leo, e isto xa referente ao que é o cruce da Baixada de Anido. Cruce dunha estrada desde unha vía secundaria. Cando un vehículo pretende cruzar unha estrada, os vehículos B e C que circulan polos dous sentidos da vía principal deberán dispor dunha visibilidade igual ou superior a maior das resultantes entre a distancia de cruce e a distancia de parada. Hai unha fórmula onde se aplican varios conceptos, pero ao final de todo, isto conta cunha táboa, ten a normativa ao seu dispor, pode a buscar sin problema ningún. Entón non a lea. Non, a fórmula non. Sigue, Quintela, sigue. Para que quere a fórmula? Nesta orde circular da Xunta hai unha táboa, é que isto ten varias páxinas, non é un documento pequeno. E figura, anexo 2, táboas resume de visibilidade de parada e de cruce, donde figuran unhas distancias nas que non se debería estacionar. E menciono, é unha táboa con dúas entradas, unha delas é a velocidade da vía. A velocidade da vía fixada en 50 km/h. A distancia de cruce, ademais, fixada polo número de carrís que cruzaría o vehículo. A distancia de cruce para un vehículo lixeiro a unha velocidade de vía de 50 km/h ben fixada en 83 metros. E a distancia de visibilidade de parada para 50 km/h, dependendo das pendentes da vía de acceso, estamos falando entre 57 e 48 metros de distancia. E isto digo porque aquí hai quen pensa que isto é un capricho, e eu xa dixen en máis dunha ocasión que non é un capricho que obedece a criterios técnicos. Mais alá, índonos aos anchos de beira rúa, de vía e de aparcamento, e xa dixen nunha ocasión ali tamén, as vías deben manter unha uniformidade de trazado e non andar según teñamos ou non teñamos ancho, andar metendo, saindo, sacando elementos por doquier. E digo porque, ao final, un cando vai nun vehículo, o que lle marca a traxectoria é a uniformidade no trazado. A uniformidade do trazado marcouse na obra que se executou hai
algo máis dun ano, ali diante do Colexio de Valdexería. Nesa obra fixouse o ancho de aparcamento para os vehículos no tramo da travesía. Ese ancho é o que se mantén nesta ocasión. E digo que ese é o ancho que se mantén para aparcamento para manter esa uniformidade de trazado e evitar riscos para os conductores. A beirarrúa, nesta obra, queda o ancho resultante despois de manter esa uniformidade de trazado. E máis, agora mesmo está todo descuberto, pero aínda faltan elementos por colocar nesa beirarrúa que van reducir o seu ancho, como son escalóns de entradas aos edificios. Bueno, vamos a ver. Vou empezar polos votos. Se o problema foran os votos, probablemente nin recibiría os veciños. Probablemente, porque é verdad que en esa mesa ou nesas mesas non tuvemos votos, é verdad. Entón, se ese fora a cuestión... Perdón. Vale. Pero vostede tamén falou de votos. No. Está a grabación aí para ver. Vostede tamén falou de votos. Vostede tamén falou de votos, así que as dúas, ten razón, as dúas. As dúas non. Si fora de... Hai un pouco, pediño un pouco de respeto que a vostede ninguén a interrompeu. Así que, por segunda vez, lle volvo a pedir un pouco de respeto. Vale, e non só a min, a toda a corporación e aos veciños que queren escoitar, supoño, o que eu teña que dicir, me imagino. Bueno, pois se vostede non quere ou pensa que non, van escoitar, xa que viñeron, van escoitar. Tanto o PP como o PSOE, porque os dous falaron de votos efectivamente. Se a cuestión foran os votos, probablemente a moitos deles nin o recibira, porque eu non miro a papeleta de cada un, nin teño pensado facelo, pero, contando os votos que houve nesas mesas para Compromiso por Galicia, é evidente que hai moita xente aquí que non votou a Compromiso por Galicia. Pero a cuestión non é esa. Se fora esa, tampouco faríamos en este mandato algunha obra que fixemos solicitada por persoas votantes de outras organizacións políticas que así o recoñecen eles públicamente e que levaban anos demandando. Porque cando alguén solicita unha obra pública, non a solicita só para el, sino para calquera persoa que pase por ali. Por lo tanto, dos votos non é un argumento, aínda que vostede o queira levar aí. Di que non van poder traer máis mocións por urxencia, claro que as van poder traer. Como as trouxeron ata agora, claro que as van a poder traer. E sempre que a Secretaría diga que procede, sometelas a urxencia, se someterán. Como se someteron todas ata agora, sin teren que acudir a ningún tribunal como nós tuvemos que acudir no noso caso para poder votar algunha cando vostede gobernaba como alcaldesa. Que tentara ter que escoitar de vostede algunhas cousas. De que o normal é que eu trouxera este tema ao pleno. Non o trouxen por unha razón moi sencilla. Moi sencilla. Porque o que piden que fagamos aquí só estamos facendo case todo, que é escoitar os veciños e intentar solucionar todo o que se pode solucionar. Vale, todo o que se pode solucionar. Estivemos ali, eu non sei cantas veces os veciños, eu non moitas, ali en obra, pero o concelleiro estuvo varias e o aparellador, pues, creo que case todos os días, falando cos veciños. Nunha ocasión me decían que esta obra se obedece a favoritismos porque viron o aparellador entrar en unha casa. Probablemente o viron entrar en unha casa. Igual que puderon ver falar coa xente da gasolinera, igual que puderon ver falar cos do taller, igual que puderon ver falar cos do bar, igual que puderon ver falar co que tiña co dono do baixo do día, igual que puderon ver falar co dono do baixo onde está agora o parque de bolas, igual que puderon ver falar con algunha señora que está aquí sentada no público. Claro que puderon ver falar. Iso non quere decir que estea feito por ningún favoritismo, quere decir que o proxecto se fixo falando cos veciños e quere decir que o proxecto se está desenrolando falando cos veciños. Non todo o que piden algúns veciños se vai a facer, se vai a modificar, porque xa yo dicen tamén a varios deles cando viñeron, igual que eles solicitan unhas cousas, hai outros veciños que solicitan outras. Igual, dunha maneira, hai outra. E como di o concelleiro de obras, o proxecto se está desenvolvendo según criterios técnicos, non según favoritismos.
A acera pódese estreitar 10 centímetros, sí, e 20 tamén e 40 tamén, a costa do que se pode estreitar. A cuestión é, estreitamos a acera ou bancheamos o aparcamento onde hai 10 centímetros e evitamos o problema para aparcar que me apuntaban ali, porque claro, se os rapaces salen por o lado da carretera, é un peligro que se poden escapar. E se o bancho do aparcamento é 10 centímetros máis, entón ese problema arréglase. Non, ese problema non se arregla, é exactamente igual. Eu aparquei ali o meu coche, agora están dos bordillos postos, e eu tampouco son unha conductora tan estupenda, tan experta. E desde a roda do coche hasta a raia do carril da carretera quedaba bastante espacio. E se que cando queirades, que de volver a aparcar por ali, que teño pensado volver pola zona como vou sempre que podo, volverei a aparcar ali e medides canto hai desde a roda do meu coche hasta a raia do aparcamento. Os coches caben perfectamente e ali se ven. Con respecto á cantidad de prazas de aparcamento, aproveitáronse todas as que se podían aproveitar, tendo en conta as medidas de seguridade que hai que tomar, que, por certo, nalgúnha ocasión, e non sei se será prudente que o diga aquí, ni siquiera se está cumplindo correctamente a normativa porque non se están deixando os 10 metros que hai que deixar no sentido da marcha ao lado do paso de peatóns. Estáse deixando menos precisamente por eso, para poder aproveitar máis pasos de peatóns. Hai que ter en conta, como decía o concelleiro, que hai falta por colocar accesos a vivendas, hai que ter en conta que hai salientes de ventanas. Todo isto xa o comentei nas reunións que tuven con vos e o manteño porque non me inventei nada, están ali para ver. E iso estreita o paso para os peatóns. Algo que, insisto, nós preferimos darlle prioridade aos peatóns en este caso que aos aparcamentos. E iso non quere dicir que non se aproveiten todos os que se poden. A cuestión non é que pase unha silla de rodas así en línea por acera. A cuestión é que se a persoa que vai nunha silla de rodas se cruza con alguén, se poidan cruzar. A cuestión é que se temos que acompañar a unha persoa maior enganchada do brazo, o poidamos facer, e non teña que ir adiante nos atrás ou ao revés. Ese tipo de cuestións son as importantes. Non que poidamos pasar en fila de un en un por ali. Todo eso se tivo en conta. En canto ao cruce da baixada de Anido, xa dixo o aparellador nalgúnha reunión que eses bordillos son provisionais e que se iba a mirar como funcionaba. E unha cuestión importante é que se os aparcamentos chegan xusto hasta o cruce da baixada de Anido, os coches van a aparcar, evidentemente. Co cal, cando un coche queira sair, non ten visibilidade porque hai un coche aparcado que lle tapa a visibilidade. Se hai acera ancha, eso non pode pasar porque non poden aparcar o coche. A altura dos bordillos e a regulamentaria está comprobado que as portas dos coches abren sin problema ningún. E un dos motivos é impedir que se aparque en riba das aceras, porque eu creo que ninguén quere que pase ali nesa zona de baño o mesmo que está pasando noutras zonas, que os coches suben por en riba das aceras e non se pode pasar polas aceras e a xente ten que pasar pola carretera. Entón, os bordillos teñen que ter unha altura para que os coches non invadan as aceras. E así podería seguir con cada un dos motivos. En resumen, escoitamos os veciños todas as veces que viñestes. Fomos ali. Modificáronse algunhas cousas. Estánse estudiando algunhas outras cousas. Aquí unha das mocións fala non de tapiar, pero sí de sacar a visibilidade de algunhas ventanas. Eso todo está falado co dono, estuvo ali o aparellador con el, depois de vir aquí ele, eu falara co aparellador, e falou o aparellador con el ali. Igual que ese, moitos outros temas se solucionaron ou se están solucionando. Con respecto a de votar as mocións, despois do informe de secretaría, eu podía perfectamente facer o que se facía no mandato anterior. Non se vota a urxencia e punto. Pero insisto en que creo que é importante. Non me importa volver a repetir todo isto e as veces que faga falta. Non me importa volver a repetirlo. E non me importa que digan algunhas das barbaridades que acaban de decir aquí e escoitar un mitin político. Non teño ningún problema en escoitalo, porque cada un queda reflexado no que di e en como o di. Total, imos a seguir atendendo, escoitando os veciños e modificando todo aquilo que se poida modificar sin facer a obra insegura, aproveitando todo o que se poida os aparcamentos e facendo todo o que se poida. Pero non imos a incumplir nin a normativa, nin imos a perxudicar a outra xente por beneficiar
a uns. Por lo tanto, imos a seguir. Se quere acudir aos tribunales, non ten ningún problema. Vaya, casi a súa casa, non hai ningún problema. Cando queira, vaya. E isto é todo. A pesar de non corresponder, según Secretaría, votar esta moción aquí, entendía que era bo que se falara igual dela e que se debatira. As deixamos todas como rogos, independentemente de que o volvan a repetir, se o queren repetir para que conste. Pero nós as imos a deixar como mínimo como rogos todas elas. Rogos e preguntas. Partido Popular. Moi ben, pois entonces vamoslle facer un rogo, e que non nos tome máis o pelo, nin a nós, nin a xente que está aquí. Porque isto non ten xeito. Poñerse a ler normativas de carretera para dicir que as incumple, e que máis dá se as incumple por 2 e medio. Se xa as incumple, para que di eso? Que iso é unha cousa que non ten nin pés nin cabeza. E os pasos de peóns, pois se poden mover. Non hai que ser as obras en función de onde está o paso de peón, porque o paso de peón se traslada para outro sitio e xa adapta a obra. Xa está, tampouco tanta complicación, me parece a mí. Bueno, seguimos cas preguntas. A convocatoria de subvencións para actividades culturais e deportivas e bolsas para deportistas do Concello de Muros contemplaba o mes de marzo para a presentación de solicitudes. Hai xa 4 meses que rematou o prazo e non se resolveu a convocatoria. Esta situación está perxudicando as distintas asociacións do Concello, as que unha vez máis temos que felicitar polo seu dinamismo e colaboración, pero queremos saber cando teñen previsto resolver a convocatoria de subvencións. Seguimos recibindo moitas queixas dos veciños da Fontevella, do Chalón e da Rúa Real pola situación de inseguridade e ruídos nesta zona. Teñen previsto facer algo ao respecto ou están esperando a que ocorra algún incidente grave para tomar medidas? Estamos no verán, época na que os centros escolares están pechados, polo que é o momento oportuno para facer obras de mellora neles. En concreto, pedimos que coloquen a valla na Escola Infantil de San Xosé, que xa iban a poñer nas vacacións de Nadal e despois nas de Semana Santa. Van facer a obra no verán para que este lista para o próximo curso. O estado das marquesinas na meirande parte do Concello é bastante lamentable. Están sucias, rotas e en moitos casos non cumpren a súa función de amparar aos usuarios do transporte. Queremos saber tamén se teñen previsto facer algunha mellora nas marquesiñas. As canchas de tenis do Ancoradoiro están nunha situación de abandono total, cheas de maleza e carredes rotas. Non teñen previsto facer algunha actuación, polo menos de limpeza e reposición dos elementos deteriorados. Un dos baños do edificio do mercado leva meses pechado. Non está previsto amañalo. En xeral, as instalacións estánse deteriorando por falta de mantemento e hai incluso elementos como soportes das barandillas das escaleiras que amenazan con caer. Non se pode programar un mantemento mínimo para evitar estas situacións. Tamén queremos saber se amañaron a caseta de turismo de Esteiro, que xa lle preguntamos no pleno anterior. Temos, ademais do primeiro rogo, outros dous. Un, para que na programación de actividades para o curso escolar valoren a posibilidade de ofertar algún taller relacionado coa reparación e elaboración de maquetas de embarcación de madeira similares para que non se perda o bo facer dos veciños de Muros nestas tarefas. E outro, relacionado co requerimento que se lles fixo por parte da Inspección de Traballo, no mes de febreiro deste ano. Teñen un prazo que acaba no mes de outubro para aportar a documentación xustificativa do cumprimento dos requerimentos que teñen que ver coa participación dos traballadores nos procesos de selección de personal, que o personal laboral temporal perciba as mesmas retribucións que o persoal fixo do mesmo grupo e con que se regularice a situación dos traballadores contratados por obra e servicio. O non cumprimento destes requerimentos pode acarrearlle ao Concello sancións económicas importantes, ademais de agravar a situación na que está o colectivo de traballadores. Por iso, lle rogamos que traten de cumprir o exixido pola representación dos traballadores e pola Inspección de Traballo. Nada máis por hoxe, moitas gracias. Bien, en canto ás subvencións de cultura e deporte, pois estamos con elas en canto poidamos se resolverán.
Queixas por inseguridade e ruídos na zona do Chalón. Xa fixemos varias actuacións, ademais de estar en comunicación continua e constante coa Guardia Civil, e está a Policía Local por un lado e a Guardia Civil por outro. Recentemente houve outra nova actuación da Guardia Civil e iso é precisamente como resultado, como consecuencia da comunicación que hai entre o Concello e a Guardia Civil. Non hai moito tempo que houve unha nova actuación. As obras nos coles xa están previstas, xa ten a Brigada de Obras dende que lle chegaron desde os coles a relación de necesidades de todos os centros educativos do Concello e xa ten programada a Brigada de Obras a realización de esas obras durante o mes de agosto para que estén todas elas xa feitas no mes de setembro. E a Valla de San Xosé tamén está a Brigada de Obras con ela, concretamente os mecánicos, xa dende hai tempo tamén. Con respecto das marquesinas, aquí en realidad só estuvemos mirando unha das marquesinas que a Brigada de Obras tampouco ainda non tuvo tempo de reparar, restaurar e mellorar. Pero, bueno, a medida que vayan tendo tempo, a idea é que vayan mellorando todas. É difícil porque dan para o que dá a Brigada de Obras. Nas canchas de tenis do Ancoradoiro xa se fixo algunha actuación, pero están outras pendentes, non, Tono? Repúxose o que é o vallado metálico, está pendiente de renovar toda a zona de postes e de redes. Con respecto aos arranxos no mercado, na Praza de Abastos, precisamente porque somos conscientes de que hai moitas necesidades nos edificios e instalacións públicas, o obradoiro de empleo que se solicitou, unha das cuestións a ter en conta por obradoiro de empleo e para botar man deles no obradoiro de empleo e formar o alumnado aí, precisamente arranxos de pintura e estructuras metálicas en instalacións municipais, deportivas e instalacións municipais. E precisamente porque temos en conta o estado destas instalacións. Se se poden facer a cargo do obradoiro de emprego, pois xa se fará, e se non, pois haberá que botarlle man como sea, porque realmente é necesario. Isto para todos os edificios públicos. Hai varios, ademais, que hai que mellorar aí, mercados, aranasmo, pabellóns, gradas de algún campo de fútbol, hai varios aí que están incluídos no obradoiro de empleo. Por certo, con respecto ao requerimento de inspección de traballo, aínda que era un rogo, decirlle que as situacións que nos reclama a inspección de traballo pois son contratos indefinidos de moitos traballadores, situacións irregulares que veñen habendo desde hai moitos anos e que, como sabe ademais a inspección de traballo, e así o falamos na reunión que tuvemos, o Concello de Oficio non pode resolver. Só hai dúas maneiras de resolver esas situacións. Unha delas é que o Concello despida a todos estes traballadores, o cual significa paralizar unha boa parte dos servizos do Concello, e outra é que haxa unha resolución judicial que obriga ao Concello a recoñecelos como indefinidos ou da opción de despedilos. A Inspección de Traballo sabe que non hai outra maneira e así quedou constancia. Tivemos varias reunións, en calquera caso, co Comité de Empresa, hoxe mesmo tivemos unha antes do Pleno, e todos somos conscientes e me din o mesmo, que só hai esas dúas opcións con respecto a esta situación. A mí ninguén me comunicou ningunha, ni ningunha das persoas que estuvo na Secretaría do Concello, ni ningún abogado laboralista co que consultei, nin ningún dos asesores do Comité de Empresa, nin a propia Inspectora de Traballo. E digo aquí, xa que parece que vostede sabe a opción polo que comenta, que se alguén sabe da maneira de regularizar esas situacións de xeito rápido, sin perxudicar a ningunha desas persoas que levan anos traballando no Concello, eu estou encantada de que me comuniquen e de levála a cabo de xeito inmediato. O dixen no Comité de Empresa, o dixen a Inspectora de Traballo e o digo onde que irás. Eso hai. Bueno, vamos a ver. Eu quero preguntar se todos os vecinos de Muros, desde Louras a Estero, somos iguales. E logo quero facer un rogo ao Concelleiro de Obras, ou a vostede. Rógolle, xa que dixo que a obra de baño non se pode modificar debido despois dese máster que nos leu aí, un boletín de pe a pa, leunos un boletín despois de todo eso, e nos dixo que o problema máis grande era a colocación dos pasos de peóns.
rógolle o señor concelleiro de obras, o señor ingeniero, que vai a medir e que nos diga que distancia hai nos pasos de peatóns da curva da lonja. Cantos metros hai desde a curva hasta o paso de peatóns? Porque vos non podedes telo porque non guardades as distancias. Que distancia hai no paso de peatóns? Señora alcaldesa, se non me interrumpa. Quintela, deixa terminar. Quintela, deixa terminar. Usted dixo que había que guardar non sei cantas cousas que nos leu aí. Entre elas, que non había que os pasos de peatóns que tienen que guardar unha determinada distancia. Entón, eu rógolle que nos informe en Muros cantos pasos de peatóns guardan esas distancias. Segundo, tamén lle rogo que nos diga en que sitios de Muros non están obstaculizados e pegados ao vial da carretera, non hai contenedores, non hai anuncios, non hai en que sitios, solamente para eles. Esas medidas solamente son para baño. Hai que poner un cartel na entrada de baño. E tamén lle rogo que nos explique de onde lle sale a vostede de que a primeira obra que se fixo en frente do colexio de preescolar ou de Ramón de Artaza, por que sacamos esa línea e vamos a seguir hasta lá, o sea, que non se acabou o problema, o sea, van a perxudicar o resto dos vecinos hasta chegar a Esteiro, polo menos, ou a Velleira, van a perxudicar a todos, porque marcaron unha línea aí, puxeron un mojón, e desde aí decidiron eles, pois que desde aí vai salir de aí. Non, señor, non fui eu. Quintela, deixa que termine, por favor. Sí, señor, pero, señora alcaldesa, que non me interrumpa. Pero, tamén, é que debería, si somos todos iguales, debería, si somos todos iguales. Pero como non somos, xa sabemos que non somos todos iguales, pois non lle vai chamar a atención. Bien, todo eso, o sea, está claro que salimos de aquí con unha charla e unha lectura do boletín, todos moi formados, pero sin mover nada, o sea, nos fala todo moi ben e está decidida a señora alcaldesa a falar con todos, ainda que sea 20 horas para arreglar nada. Bien. E rogámoslle a señora alcaldesa que, cando poida, que nos dé, vímoslo pedindo desde fai 2 anos, as quendas da Policía Local. Que agora, outro día, aprobouse unha moción no pleno para que fixeran as quendas que marca a lei. Despois de contar ela, de ler a mitad dunha sentencia e esquecer a outra, a que firme, porque todo va así, cree que a xente que lle cree, e entón rogamos iso, e se non, vamos a pedir por escrito á secretaría, a señora secretaria, que non entregue ela, porque ten obligación de entregar. Queremos saber que pasa co expediente Espina e Delfín. O expediente Espina e Delfín, como sabedes, é un expediente de aguas que está caducado, porque a señora alcaldesa esqueceuse de avisarlle que terminaba o contrato. Co cal, ahora mismo, Espina e Delfín nos debe unha cantidad moi importante que non llevamos a reclamar, porque nos tiene pillados así, e vamos a caer nun furado bastante importante a nivel económico. Entón, queremos saber que pasa co expediente Espina e Delfín, que trámites se fixeron, se fixo algunha reunión da mancomunidade a que non nos chamaron, e que pasa con eso. Tamén queremos saber que pasa ca basura, e, por favor, rogámoslle que non nos tome o pelo, como nos contestou no último pleno, dicindo que vostede non era alcaldesa e que cando vira a presidenta da mancomunidade que nos diría, porque se leva moi ben con ela, jajaja, esa foi a contestación que dou. Pero tuvemos durante todas as festas o pueblo a tope como vimos. Pero ahora vai dicir que non, ela vai dar unha explicación maravillosa, pero a basura queda na casa. Con respecto ao problema dos traballadores, nós creemos que hai máis solucións. Tamén sabemos que ese comunicado advirte o Concello que se en outubro non soluciona esa papeleta dos traballadores que empezará a poñerle multas coercitivas. Ela di que non hai forma de solucionalo, que é despidindo a todos, ou non sei que outra barbaridade, dixo 2, non sei, outra non me acordo. Pero hai máis formas de solucionalo, claro que hai, claro que hai. Hai que asesorarse, señora alcaldesa, e ver cales son, porque estou segura de que a estas alturas non lle preguntou a secretaria cales eran as fórmulas. Seguro que non lle preguntou. Entón, o que ten que facer, e si o di a resolución, é aprobar a relación de postos de traballo, que está aquí o documento que, por certo, encargou no vostede, pagou no Partido Socialista, porque marcharon o goberno do BNG, porque non sei por que non o quixo pagar, non sei por qué, e ao final tuvemos que pagar nós, pero non está sin executar, non hai relación de postos de traballo. Bien.
y aprobar el presupuesto. Que esa es la asignatura pendiente. Que é a primeira vez que vimos na historia un goberno onde non necesita o presuposto. Es magia. E queremos saber cando se vai empezar, que xa sabemos que está traballando en ello, a contestación nos vai a dar, cando se vai empezar a cortar a erva e limpar os camiños. E cando se vai aplicar a normativa que aprobaron vostedes no outro pleno das playas. Entón estamos esperando que poñan servicios públicos nas playas para poder executala. Alguna pregunta máis? Creo que nada máis. Nada máis? Sí. Quintela, queres contestar ahora algo? Sí, é un robo, sí. No que non se case. No, pero espera, se me dá un... Sí. Sí, dalle. É que confunde os conceptos. Eu non sou ingeniero. Bueno, no paso de peóns que hai... Usted tampouco. No paso de peóns que hai na lonja, non está permitido aparcar en 10 metros, pois ao paso de peóns. Sin máis. A obra de Valdexería, que di que eu puxen o mojón ali, non o puxen eu. Esa obra, cando nos entramos aquí, estaba iniciada. Puxo vostede o mojón que marcou a uniformidade da vía, o trazado da vía. Non, a mellor se non o puñía vostede, puñería o outro, igual o puñe eu, pero neste caso puxo vostede. E de feito, sí, hai moitos pasos de peatóns que non cumplen eses 10 metros. Está ben? Non, está mal. Cantos cruzan un paso de peóns por aquí en Muros que non cumple eses 10 metros previos sin poder aparcar un coche? Cantos estuveron a punto de que levar un coche por diante? Bueno, con respecto á obra de baño do Cole de Valdexería, esa obra foi iniciada, efectivamente, foi aprobada mediante un POS e iniciada no seu mandato. Foi iniciada no seu mandato. E foi executada según o proxecto que se aprobou en este pleno no seu mandato e según o proxecto que vostede empezou a executar. Por lo tanto, esa liña non a marcou este goberno. Deixamos a liña que marcara o goberno anterior, pero non a marcou este goberno. Co expediente de Espina e Delfín non pasa nada. Seguimos con el e non houve ningunha reunión da mancomunidade que vostede non fora avisada ou convocada. Ningunha. Con respecto á basura, o que pasa xa o sabe perfectamente, porque os problemas coa basura non empezaron no 2015. Xa o dixen máis veces tamén, hai fotos pola rede, abondas, de contenedores igual de ateigados estes días, do 2014, igual, porque os problemas veñen de bastante atrás, e sabe por qué? Sabe que a flota de camións está bella, está pasada de horas, está pasada de todo e ten averías continuas. Como tamén sabe que a mancomunidade alugou 3 camións para paliar os problemas con eses camións de recollida de lixo. E todo iso sabe perfectamente. Como tamén sabe que os problemas da recollida de lixo non son únicos e exclusivos, por desgracia, do Concello de Muros, senón de toda a mancomunidade. E todo iso sabe, e sabe que non se pode facer máis do que se está facendo para recoller o lixo. O sabe tamén perfectamente, pero como lle queda ben vendelo así, pois xa está. Hai 3 anos non decía nada da recollida do lixo cando había exactamente os mesmos problemas. Hainos, e é verdad que os hai, e se está facendo o que se pode, igual que se facía antes de que eu collera a presidencia, e igual que se leva todo este tempo facendo desde a mancomunidade todo o que se podía para recoller o lixo. O problema cos traballadores, volvolle a repetir o mismo, se vostede sabe cal é a fórmula e realmente lle quere axudar aos traballadores, non ten máis que dicilo, porque ninguén do comité de empresa o sabe, a inspectora de traballo non o sabe e ningún abogado que consultamos o sabe. Se vostede sabe máis que ninguén e que todos eles non ten máis que dicilo e comunicalo, porque é moi fácil decir, hai solución, cando non a hai. Hai solución, que pasa que ela non a busca, non a topa. Sabe que non é verdad. Por certo, nos levamos aquí 2 anos na alcaldía. Estes traballadores levan traballando no Concello algún 8, 9 e 10 anos, 8, 9 e 10 anos. Non empezaron comigo, non empezaron comigo. Están aí os contratos para ver. A herba, efectivamente, xa se está cortando. E a normativa de praias, non sei se saiu publicado o anuncio da aprobación definitiva da ordenanza, a verdade é que estes días non me dou tempo de miralo,
e en canto saia publicado, pois se empezará a aplicar porque hasta ese momento non está operativo. BNG. Ben, no pasado mes de xuño, no mes pasado, a Inspección de Traballo meteu un informe, efectivamente, no que require deste goberno unha das nosas reivindicacións históricas, que mal que lle pensa algún, non só falamos da velleira. Neste requerimento, que xa se falou aquí, Inspección exixe que se garantice o cumprimento do convenio colectivo e do Estatuto dos Traballadores no que ten a ver coas retribucións do persoal laboral temporal. Para evitar unha sanción ao goberno, desde este organismo solicitan que se dé cumprimento ás exigencias antes do día 4 de outubro deste ano. Desde o BNG, entendemos que a maneira máis adecuada de dar solución a este asunto, como se comentou anteriormente o outro partido da oposición, é presentando e aprobando unha relación de postos de traballo. Queremos recordarlle ao Goberno Municipal que ao final do mandato do BNG, no que Domingos Dosil presidía este Concello, quedou sobre a mesa unha RPT prácticamente lista para a súa aprobación. Polo tanto, preguntamos: ten pensado o Goberno Municipal sacar do caixón a RPT do BNG e dar así solución a este grave conflito laboral? Ten pensado o Goberno Municipal dotar orzamentariamente a RPT para que poda entrar en vigor? Falando de orzamentos, ten pensado o Goberno Municipal engadir un noitebús e o Cine París nos orzamentos? Históricas reivindicacións da veciñanza do noso Concello seguen sen ter solución, mas non cesaremos no empeño de reivindicar pleno tras pleno que se resolvan. Por iso preguntamos: hai avanzos na dotación da DSL para as parroquias de Abelleira e Torea? Hai solución para a colocación da antena de televisión que mellore sinal televisivo nestas dúas parroquias? Hai algunha novidade sobre as presuntas obras ilegais na Illa da Creu? Hai novidades no amaño do paseo marítimo de Esteiro? Vaise colocar un punto de luz no Parque do Artón que permita a visibilidade no inverno e disuada aos practicantes do botellón de ocupar o parque para beber? Vaise convocar a mesa sectorial que poña en marcha o plan de dinamización do casco histórico? Vaise sinalizar correctamente o cruce de Vilar Bornalle de Abelleira ao que xa no pleno pasado nos dixo que ia darlle prioridade? Vaise a realizar as obras prometidas á directiva da Esteirana no campo municipal Xosé Luís Vara? Despois de pruebas históricas, tamén un rogo histórico que consideramos esencial. Rogamos que se elabore un plan de mantemento xeral de espazos públicos, que se adecúe aos recursos humanos dos que dispón o Concello, que remate coa improvisación no traballo das brigadas facendo máis eficiente a súa labor e que permita coñecer as carencias en persoal para poder acudir a outras vías para dar solución aos problemas de mantemento, como se está a facer co desbroce de árbores ou co mantemento do cementerio municipal de Altalaya. E por último, rogamos que se teña en conta as reivindicacións dos veciños de Baño e se consensúen as obras que se están executando aí. Nada máis. Con respecto a retribucións ao persoal e a RPT, retribucións ao persoal, a interventora nova leva un mes aproximadamente no Concello, un mes no Concello. O tema das retribucións é un tema que está pendente tamén dende hai moitos anos e é un tema que hai que retomar, que hai que tomar con cautela e que está falado e tratado co comité de empresa e cos traballadores. Hoxe mesmo volvemos a falar dese asunto, entre outros, na reunión que tivemos ás 6 da tarde. A intención, a idea e a intención do equipo de goberno é cumplir co convenio e cumplir co requerimento da Inspección de Traballo, ata onde sexa posible, porque hai que ver presupostariamente o que iso significa e hai que ver como podemos facelo. O que estamos vendo iso, como poder facelo, porque iso significa un incremento. Hai dúas cuestións importantes a ter en conta. Por un lado, o recoñecemento da antigüedade, que é algo que se está facendo tamén e que se lle vai pagando pouco a pouco aos traballadores, demasiado pouco a pouco, pero por falta de persoal é imposible facelo máis rápido. Entón, iso significa incremento de gasto na partida de persoal. Entón, hai que ver ata onde podemos chegar, só co que exixe a lei e que leva moitos anos pendiente, vale? E co tema da RPT, efectivamente, no mandato de Domingos Dosil quedou unha RPT feita que nunca se chegou a aplicar e tamén en ese asunto se está traballando xa. Hai funcionarios do Concello de Muros
que están retomando ese RPT, ou se o falamos tamén na mesa cos traballadores para ver dese RPT que se pode aproveitar, porque hai moitas cosas que se poden aproveitar, que moitos postos de traballo son prácticamente iguales, en cambio hai outras cosas que hai que ampliar ou cambiar, porque hai postos de traballo que daquela non había, e que agora hai, e hai cousas que hai que modificar. Entón, bueno, o punto de partida efectivamente será ese, estamos vendo que se pode aproveitar e que hai que modificar de aí e incluir que non estaba. Con respecto aos orzamentos, aínda que non o crean algunhas, estamos traballando neles, hai que ter en conta que hai, como digo, acaba de incorporarse a interventora e había cousas urxentes que había que facer como liquidación e conta xeral. A liquidación xa está, a conta xeral están con ela e iso a parte do día a día e da rendición que hai que de contas que hai que rendir trimestralmente ao Ministerio, como vimos hoxe neste mesmo pleno, vale, que demos conta. Entón, bueno, estáse traballando nas dúas cousas, donde se intentará recoller sobre todo a RPT e o Cine París e o Noitibus é máis complicado polo que apuntaba da reticencia das empresas coas que falamos a proporcionar ese servicio, porque, bueno, a experiencia que teño non foi nada positiva, as empresas, digo. Con respecto ás reclamacións históricas, a resposta sigue sendo a mesma. No caso do Paseo de Esteiro, bueno, podemos ver últimamente que parece ser que hai que agradecer ao Partido Popular que se vai a facer o Paseo de Esteiro, non debeu de valer para nada. Todas as chamadas das reunións que fixemos con Eimil debeu de vir de balde a Esteiro a ver o paseo en dúas ocasións, o arquitecto que redactou o proxecto debeu de vir de balde, deber uno de tirar e volver a retomalo cando o PP sacou a foto no periódico, pero, bueno, é igual, en calquera caso, as noticias que temos son de que están o proxecto aprobado, como xa dixen varias veces, que está en marcha e queren facer unha adxudicación directa a unha empresa e queren que as obras empecen antes de que remate este ano e se foran capaces de rematalas tamén. Iso é a idea, dignos que de xeito inminente é o que nos din adxudicarán esa obra. Estamos agardando como agua de maio. Do plan de mantemento, vamos a ver, xa se fixo o estudio do plan de mantemento, xa sabemos con que medios contamos, humanos e materiais, de aí que se adxudicara a poda de árboles a unha empresa externa, que se faga con empresas e o mantemento do cementerio da Atalaya igual, porque a brigada de obras dá para o que dá, para moi pouco cas necesidades que hai. Deso xa somos conscientes. Hai un primeiro plan de mantemento que fixemos que solicitara, por certo, BNG e que se cumple na medida do posible, pero entre baixas, eventos e imprevistos, xa o dixemos máis veces, é imposible leválo a rajatabla. Intentase levar, pero a medida que se vai podendo. E con respecto a reivindicacións dos veciños de Baño, pois xa o dixen. Seguiremos escoitando e intentando resolver todo o que poidamos, pero todo o que poidamos cumplindo. Vale. Bueno, pois con isto remata. Moitas gracias a todos por asistir e feliz o que queda de verán. Bueno.